Programa ofrecido por... Muchos vendedores hacen malabares con sus coches para sacar el mayor precio posible. Otros tratan de atar ventas con palabrería barata. En Talleres Marcos Landín no hay trucos ni juegos, tenemos coches. Como este Citroën C5 con volante multifunción y GPS integrado. Y lo mejor de todo, te lo financiamos. Si no tenemos el modelo que te gusta, te lo podemos conseguir. Vai moita calor, pero iso, señoras e señores, non vai a impedir que disfrutemos dunha boa xornada de festa gastronómica. Estamos no Concello de Lousame. Chegamos á Festa do Carneiro, en San Roquiño. Paco, vexo que os traxes deixámolos na casa hoxe, non? É normal, co calor que fai. Coa caloriña que vai hoxe. Senón... Cun polo apañamos ben, verdad? Pues sí, para hoxe que ben. Mas despois hai que traballar, entonces... Ai, claro, hai moito que tocar todavía, non? Además temos que, somos da comisión e temos que axudar. Grupo O Son do Pote, non? Daqui de Lousame. Aquí de Lousame, sí. Sí, señor, e animando unha festa que xa está consolidada aquí no Concello de Lousame. Normalmente debía ser así. Sí, sí. Os anos que leva, sabía ser así. Empezamos de nada e, bueno, pouco a pouco, cada vez fomos a máis. E cantos vindes hoxe tocar aquí, Paco? Home, vimos nós solos. No momento, o grupo somos daqui, como é para axuda todo, entón é benéfico. Digo eu, para os gaiteiros tamén haberá algo de carneiro. Home, non hai problema ningún, sí. Se non vamos ali a comisión é que... No, aquí ten que ser gratis, por lo menos para traballar aí, cobrar algo, non? Se non gaiteiro pago, nunca me toca. Pórtanse ben, non, aquí? Sí, non hai problema. Fresquiña, non, polo que ves. Fresquiña, que fai moita calor. Fai moita calor. Moita calor. Hai que beber fresco. Pero bueno, unha cerveciña, un carneiro. Unha cerveza, pois o carneiro, e depois unha rusquiña que trouxemos, que Ai, temos no tamén. coche. Unha roca de postre.
É previsora vostede. Hai que prevenir que aquí non hai poste, entón hai que traer o Vexo- carneiro moi boa pinta. Pero vexo que aquí a compañeira que vai, para a casa. Para a casa, para comelo na casa. Ai, veno a buscar aquí Claro, é comelo na casa. a familia. Ca familia, como Dios manda. E que leva? O carneiro O carneiro, pan e nada máis. e as patacas. E as patacas. O viño teño eu na casa. Ai, non se fía do viño que hai aquí o... Nada, é mellor o da casa. O da É bo casa. viño, pero é bo barrante o que ten aquí tamén, Te bo A viño. disfrutar e moi bo É bo día. viño. Gracias. Veña, gracias. Digo que aquí o servicio é bo, non? Traen cho carneiro á mesa. Polo menos a camarera que nos veu servir é estupenda. Aí sí, era guapa. Home, esa castela de medio corpo para baixo, non lle podía dar de medio corpo para arriba. Pero vostede non ten aquí a muller ao lado. Sí, pero non é celosa. Non é celosa. No. Que pinta ten o carneiro, señor? Non o provei, non cho podo decir, hecho decir despois. Que vos aproveita entón, familia, graciñas. Gracias. Estamos co viño, estamos co carneiro, señor. Que é o que está mellor? A ver. Mellor está o viño. E polo carneiro. Depois o carneiro. A vostede gustalle este plato? A min gustame este plato, gustame comer nunha romería. Mellor que na casa. Pásase mellor, non é? Nunha romería. Aínda que hoxe estemos sudando un pouquiño. É porque vai calor. Pero non pasa nada, non? No, home, non. Como está o carneiro? A ver, punto e meio, dun 1 10, que lle dá? Ahora está quieto, non se move. Antes movíase, ahora está morto. Veciños aquí de Lousame, son vostedes? Sí. Sí. De perdón, de? Do Castro de Lousame. De toda a vida, entón. Sí, eu son da aldea grande e a casei para o Castro de Lousame. Tiña truco. Sí, Como está o carneiro hoxe aquí en Lousame? maravillas. Sí. Está bo? Bo. Que o que lle gusta máis, a patatiña, a carne, que lle gusta máis? Todo. Sí. Con quen ven hoxe aquí? A ver, preséntame esta. Marido, con as veciñas, estas son do Castro, aquela de Cerquides. A ver que opinan as veciñas. Como está o carneiro, señora? Ben. Sí, está bo. Está ben feitiño, ben cocidiño. Como ano pasado, está igual. Eu trouxe algunha cousa tamén da casa, pero non digo o que é un secreto, Como dicimos, aquí o carneiro é o prato estrela hoxe en Lousame e vexo que por estas mesas xa non hai nada, traballo feito. Aquí xa está o traballo feito, aquí Sí. Sí, agora falta o café, non máis. Pero correchedes pronto aquí ao campo da festa ou... Vale, veñemos a 1:30. A ou 1:30 así, aproximadamente. Sí. Pero bueno, o carneiro xa entrou, xa está. Xa está a cousa, xa está ben. Bo ou non? Para tomar o chupito e o café. Riquiño, non? Está moi rico, sí. Sí. A ver se lle gusta máis. Ahora que nos jubilamos vamos a ir todos os anos xa. Ahora todos os anos, non é? Está moi rica, sei que o son gallego gusta moito isto. Moi ben. Pasa que levo 50 anos sin estar aquí, pero bueno. 50 anos. Si por iso que a cousa justame ahora máis que antes. Sí, señor. Pois que lle aproveite e Vale. a disfrutar do día, vale? Vale, Graciñas. muchas gracias. Moi boas, que tal? Moi bo día. Bos días. Como estamos pasando hoxe aquí en Lousame? Pois ben, con calor, pero ben. Esperando agora que? Pois a recibir 3 racións de... 3 racións de carneiro. De carneiro, xustamente. Para pasar o día con quen? Pois ca familia. Ca familia. Sí. E como funciona aquí a festa? A ver, vostedes que teñen un vale? Temos os tickets, no, que collemos a entrada e ahora nos poñemos a cola para Que chos den. que me nos den. Sí, señor. Neste caso, como é para casa, traemos para levalo. Ah, é para a casa. Claro, porque Mais- si non nos serviríamos camareros. Máis comodiños, non? Sí, e máis a sombra, máis frescos. Que tal os rapaciños? Como estades pasándose en Lousame? Ben. Sí? Sí. Sodes de aquí vos? Sí, Ti que tal o estás pasando? tamén ben. Tamén eres de aquí? Sí. Eres o irmán del? Sí. Sí?
E para pasar un día como xogando, cantando, bailando... Vais ben xogar. Mas vais xogando, non? Vostede, que vostede se chama? Jesús. Jesús, Eu, Antonio. E sodes os responsables de que veixo vos aquí cas botellas do viño? Do trinque. Que lle dan ben ou... Bueno, hai de todo. Bueno, non nos vamos a pasar, non vamos a dicir tanto. No. Pero bueno, o carneiro tamén sen o viño non sabe, non? Ai, puta madre. O carneiro sin viño é como Non é un jardín sin flores, amigo. Nada, non? É como un jardín sin flores. E de que viño estamos falando? Estamos falando dun tinto Barrantes e un blanco do país. É un blanco do país. E que máis leva a xente? Tinto Barrantes. O tinto Barrantes. Tinto Barrantes. Para a carne mellor o tinto. E suele ser así sempre ou... Sí. Sempre levan o máis o tinto, non? O tinto. Bueno, que ainda co blanco tamén se bebe. Bueno, claro que se bebe, pero o blanco vai máis en pan de mariscada e de peixe, pero o sea, cada viño... a carne quere viño. Cada viño... E podendo ser un Barrantes deste que mancha ben, non ves? Pois, señores, a seguir descorchando entón, que siga a festa. Sí, vale, gracias. Graciñas. Ata luego. De momento Carneiro está triunfando en Lousame, así que nos ímola a probar, pero será a volta da publicidade e ímonos a meter na cociña a ver como empezan a sair esas racións. Organiza a Asociación Cultural San Roquiño, colabora Concello de Lousame. Bueno, pois no campo da festa de San Roquiño é onde están preparando as carpas para degustar este manxar. Pero agora estamos no Bar Alejandro con Marisa e con Dina. Moi boas, señoras, que tal? Ben, Como estamos? Bueno, un pouquiño cansadas, pero ben. Pero eu digo, a que hora empezáchedes a facer o carneiro? Empezamos onte ás 7 da mañán, terminamos ás 12 do día dorando, pasando todo pola sartén. Sí. E hoxe levantámonos ás 3 da mañán. Ás 3 da mañán? Estamos desde as 3 hasta a hora. E despois seguimos facendo para a noite. Pero ás 3 da mañán... Das 3 da mañán en punto. E ten esa cara vostede estas 3 da mañán, o sea... 3 da mañán estamos. Madre, e vostede tamén, Dina? Sí, tamén. Tamén. Sí. Eres ti sola, Marisa, a facelo carneiro con Dina? As dúas. As dúas. Bueno, temos as mulleres que nos axudan a pelar as patatas, sí. Son outras a pelar zanahorias e todo, e somos as dúas. Marisa, somos as que douramos e que facemos todo. Eu non sei se me vas a dicir o secreto do carneiro. O secreto é como da Coca-Cola. Hai que mantelo en silencio, non é? Non se pode dicir. Bueno, sei, non. É un secreto, Dime, como se fai, Marisa, o carneiro? O carneiro, dórase primeiro na sartén, despois poñemos unha tarteira, despois botamos unha salsa, botamos os condimentos que xa hai que botar, e nada máis. Pero vaya despliega aquí, Marisa, cantas tarteiras hai? Polo agora temos 8, 12 con esta, pero así máis grande, hai nas máis grandes salan na cociña. Dina, e vostede de que se encarga? Eu encárgome de todo. Tamén? Sí, de dorar, de poñer as patatas e todo. Sí, que maravilla. E que pintaza ten, Que doradiños. Dígalle aí a xente que ten que vir a tomar... Vinga comer o carneiro San Roquiño. Está moi bo.
Pois aquí estamos na cociña, están a pleno rendemento porque está saindo o carneiro. Como está o carneiro? Como tiro, Eu ainda non o provei, pero Ainda non probaches? debe estar moi bo porque a xente non protesta. Non protesta, non? Ti como te chamas? Eu chamo Manolo. Manolo, tires aquí de Lousame? Hombre, pois aquí de fora non ven traballar ninguén. Non, pertences á comisión do San Roquiño, non é? Sí. Somos todos da E comisión de traballando desde que hora, Manolo, aquí? Aquí xa levamos desde onta a noite. Desde onta a noite. Que vaya traballiño, facer de forma artesanal. As cociñeiras Sí, señor. Nin unha picadora picando todo. A pataquiña de forma manual. A pataquiña o onte 10 mulleres toda a tarde pelando patatas. Sí, señor. Mulleres e homes, pero bueno, onte tocaba ya as mulleres. Pero espera, veña O sea, por que aquí ter cuidado Manolo, co das mulleres veña e homes. porque van a colocar aí esa tarteira que ven do bar de aquí ao ladiño, onde o están facendo as señoras, e agora que segue Do saindo... bar, que era do bar Alejandro, que era o que tiña a receta do carneiro este. É que non a queren decir, Nada, Tiene un nada, secretiño nada. eso. Por eso o fan ali. Por eso, porque se fan aquí xa non sabe igual, non? Non é que non sepa igual, aquí vemos o que lle botan, Ai, e xa lle collemos o truco. Claro, A claro. seguir traballando, Manolo. Venga. Moi bo día, Veña, graciñas, bo día. gracias. Moi boas. buenas. Ahora xa co platiño na mesa, Sí, ahora xa estamos Antes comendo. protestábame que non tiña o plato e agora xa... Agora xa estou contento, eu tendo o Ahora xa, prato. ao ver o carneiro xa é outra O alegría, non carne é? é outra alegría a mí. Como está? Como está o carneirinho? Tan bo está que non truca. Nada. A non trucar isto está de maravilla. Está xa non mellor vai mal. todavía, non é? Mellor aínda, se non truca. E con vasiño de viño todo se leva mellor. Todo. Brindamos por o carneiro? Brindamos, Brinde home. cos telespectadores, señor. Brinda aí. Polo carneiro de San Roquiño Carneiro de en San- Lousame. en Lousame. Aí estamos. Vale. Vostede que fala idiomas ou very good ou como é? No, eu falo gallego, E nada máis. nada máis. É que dixo que antes o carneiro very good. Por eso que dime un pouco pensando que este home era inglés ou era de Lousame. Falo gallego. De aquí de Lousame, non é? No, de no. Ai, no. De onde? Espera, De Noia. De onde? É de Noia. De Noia. É que ven un de Noia aquí a probar a comer o Lousame. carneiro. É famosa lá tamén en Noia o carneiro de Lousame? Todos os sitios, ai, non vai ser famoso. Sí. Como está, señora? Está rico, rico. Está ben? Sí. Vostede non quería salir moito, pero está No, guapísima. porque senón, é que non nos gusta salir. Ai, as veciñas saben que despois vas á festa. Claro. Xa decía. Pero que pasa? Manchouse ou Claro, porque me quedou a salsa. o carneiro? Manchouse a blusa. E agora que? Ahora nada que Nada, queda non. aí. Non se preocupa vostede. Nada. Mañá Vai a salir outra. estupenda, así que non pasa nada. Moi ben, moitas gracias. Que puntuación lle damos aquí ao carneiro? Mi má, un 10. polo Está bo? menos. Sí. E aquí a compañeira gustalle tamén? Sí, está moi rico. Veñen de onde? Tamén de Noia vostedes? De Noia, Sí. sí, de Noia. Alá que non hai este carneiro ou... Estamos ao ladiño, Ao home. ladiño, E Noia hai outras cousas. Hai outras cousas. Exacto. Pero Como colles o marisco, coche o marisco, o e nos berbericiño, minutiños estamos home. aquí, efectivamente. Exacto. Aquí ao ladiño están facendo un traballo impresionante, poñendo os platiños a punto, isto é impresionante, como funciona. Estamos agora a tope, veñen toda a xente xunta ao Sí, mesmo señor. tempo, todos queren E non hai comer, máis, non hai máis. Non temos máis para todos, Pero vostede tamén lle dá dura aquí, o eu pan... son os que corto, o Sí. pan, o bacalao non, pero o pan Pero o sí, pan sí. E de onde o pan? De aquí ou...? Sí, de pan de Noia, sí. É o pan de Noia. Este en bolo está moi bo, así, Sí, en bolo, señor. en bolo. Moi Mellor- boa pinta. Mellor cao de barra, este así Moi en boa bolo pinta. está mellor. sí, Artesanal, claro, supoño. Sí, sí. Como está o bolo de pan sabe mellor que a barra. E todo o mundo lle gusta, se lle corto vos cachos porque para que mollen tamén na salsa, non? Efectivamente. E aquí os traballadores que van a ter tempo para probar o carneiro? Ai, sempre solemos comer ás 5 da tarde, Ou senón á noite, ou senón se cena. Facemos unha merenda. Unha merenda cena. Xa vai todo xunto. Todo, nós todo. Pois moi bo día e a seguir cortando, Bueno, home. Graciña. veña, gracias.
Hai que loitar moito, non, Antonio, pola festa? Moitísimo, Sí. moitísimo. Isto leva moito tempo organizar, que se buscar carneiros, xuntar xente, isto é... Bueno, imos a dicir que Antonio é un membro da Comisión de Festas de San Roquiño de aquí de Lousame. Sí. E como vai a festa, como está transcurrindo, hai afluencia? Sí, home, xa vedes, está cheo, ainda hai xente aí esperando porque non hai mesas para quedar. Sí, señor. Bueno, que tamén é unha alegría, non? Pouco pobo. Moito millón. Sí. E canto antes se vai, mellor que se antes acabamos. E así a noite xa non os servimos, xa os sacamos de diante, Se non? acabamos ahora mañán seguro, Sí, sí, sí. Antonio, para a xente que non o sepa, cantos anos levades organizando esta festa e de onde nace? Antiguamente nese bar, no bar onde fostes a gravar, No bar Alejandro. no bar Alejandro, o pai, pola festa de San Roquiño facía o carneiro, todos os días da semana. Entonces de aí, claro, morreu o home e se acabou o carneiro. Hai 11 anos, porque tivemos un ano parado porque estuvo enferma a cociñeira. Decidimos retomar a festa, tradición sí. de volver a facer o carneiro este San Roquiño. Sí, señor. Pois Antonio, que pases unha boa xornada e a seguir traballando, home. Vale, Graciñas, veña, hasta vos, graciñas. veña, chao. Como está o carneiro, señor? Home, para comer dúas racións ten que estar moi boa. Dúas racións? Home, un corpo como este, Ai. pensa que se pode manter con unha ración de carneiro? O palleiro non se fai sen palla, non? Normal. Aí por vir traballar toda a mañá con sombrero de palla. Sí, Ate que che parece? Entón non podemos dicir, se pedir dos racións é que moi malo non está. No, non estou mal. A disfrutar. A disfrutar que Graciñas. é un día para disfrutar. Graciñas. É dunha muller inteiro para gastar e hai que gastalos. Hai que gastar. Vimos a conversar, vimos a beber, vimos a comer. Vamos a facer de todo, que A faga, facer de todo, non? o que faga falta. Con quen estás? A ver, preséntame aquí esta mesa. Pois mira, estou con o meu amigo Antonio, Sí. con Perfecto, con un familiar de Perfecto, Moi ben. con Adolfo, e co pai de Adolfo. Moi ben. E vostede? Eu sou Manolo. Manolo. De aquí de Lousame sodes todos ou No, de Los Ames son 4. hai parte da mesa, a outra parte Parte da onde ven? De Santiago, somos invitados. Hai de Santiago. Claro. Señor. Somos invitados. E xa vira vostede antes aquí á festa do Carneiro? Pois levamos vindo 3 ou 4 anos. 3 ou 4 anos. E repetindo, non? Polo que vexo. Sí, sí. Juntinos ademais, non Quedoulle fallamos. vos sabor na boca, non? Totalmente. Quedoulle vos sabor do Carneiro e ahora hai que vir todos os anos. Este ano tamén está moi bo. Está bo? Moi bo. E que o que lle gusta máis? A pataca, a carne? Está todo buenísimo. Todo, todo. non? Moi bo. Non o provei. Ai, non probache? Non, E por que? Porque non lle gusta ou... No, porque ainda non nos chegou. Ainda non chegou. Non. O carneiro non chegou, pero o viño si, non? Sí, Antes que chegue o viño co carneiro, que é máis importante? A ver, que é máis importante? bueno, todo. As dúas cousas, non As é? dúas cousas. Que vos aproveite, moi bo día. Graciñas. Bueno, digo eu que os da televisión mereceremos tamén comelo, non? Habrá que comer depois de tanto esforzo. Probalo, e logo. Está moi boxo. Pois mira, así pechamos o noso programa, só temos que dicir que se queres que vayamos a gravar a túa festa, tes que chamar o número de teléfono 986 710 741 ou se o prefiren envían un correo electrónico o enderezo de festanfesta@canalriasbaixas.com. E nos quedamos con este manxar e ímolo a probar. Graciñas a todos e que viva a festa do San Roquiño do Carneiro en Lousame. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade, pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillástesme de sorpresa facendo uns selfies para os meus folloguers. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Ai, Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arría.
En Talleres Driver nos sentimos grandes con un trabajo bien hecho. Y además, diagnosis, montaje y equilibrado de ruedas, pre-ITV y mecánica en general. Talleres Driver, en Vilagarcía y Cambados. Pero de verdade pensas que esas son as ferramentas para a túa bicicleta? Non, non, por aí non. Uei! Corre, machiño, corre. Ela sí que sabe onde ten que ir. A túa bicicleta sabe onde a van tratar ben. Deporte Rodas, en Vilagarcía de Arousa. A que tocas, si non sabes?